gracias por chegarmos hoxe ata aquí. Seguimos con este ciclo de Pensando o Futuro, que é o ciclo que facemos na primavera e logo no outono, onde traemos, bueno, pois, 5 ou 6 voces diferentes para contar, non? Algún xeito de falar de pasado, de presente e, sobre todo, do futuro que queremos, non? Esa é a idea de pensar no futuro, pero, desde logo, nesta edición temos a dúas persoas que son historiadoras e se nos acompaña Alba Díaz Ceada, e tamén teremos para a semana que ven outro historiador, porque, desde logo, é necesario, non? Comprender ese pasado que explica moito o presente e que, desde logo, nos axudará tamén a reflexionar sobre o futuro que queremos construir. Alba Díaz Ceada é investigadora, doutora pola Universidade de Santiago de Compostela e pertence ao grupo Escala. Autora de dúas publicacións, ademais, bueno, tamén en revistas e en outros libros colectivos, pero este é a súa tese de doutoramento de mudar en común, e outra é Historia, eso de pequena, porque de verdade unha historia pequena da Galiza rural. Ela vai nos falar hoxe, tal como vistes aí, das transformacións socioeconómicas que sucederon ao longo do século XX, pero sobre todo nesa época do franquismo, e como esas transformacións, a veces a academia, a historiografía máis clásica, desde logo, ou non as entende ou non as quere entender, pero se fan relatos, se fan explicacións que, desde logo, non teñen en conta as persoas protagonistas, nin parecen dar verdadeiramente as claves do que é necesario. Eu vía unha entrevista túa a Alba, xa de hai tempo, en Praza Pública, e que falaba desde esa dualidade entre atraso e progreso, como hai como sempre cando se fala do rural galego parece que só hai dúas palabras aí fundamentales, atraso e progreso, e como se calquera acción que se realiza hai que colocala un lado ou un outro, e seguramente ese xeito de contalo, bueno, pois ten un pouco de inocente e, desde logo, simplista, e por ser simplista, bueno, que non conta a historia deste país, que, como de todos os países, desde logo, é complexa, e fai falta saber a ver. E de agradecer ese traballo que estades facendo as máis novas, de investigar, de contar a historia de outra maneira. Necesitamos saberlas, porque se entende mellor o presente, e, sobre todo, bueno, pues podemos tamén ter alianzas para o futuro. Este é un ciclo, como vos decía antes, que comenzamos na semana pasada, Melania Cruz, José Álvaro Díaz Ceada, desde a semana que ven, César Caradés, tamén neste caso falando de historia, falando de pasado, máis pasado, creo que tamén creemos que é necesario para entendernos hoxe. Logo xa en xuño, Manuel Martín, que é o portavoz de Sostenibilidade Pública, para falar de unha cuestión que para nós nos parece importante, ese aspecto que ten que ver con saúde e coas necesidades que ten a nosa sanidade pública. Mataremos unha arquitecta con Laura Paz, falando sobre todo de vivienda. Vamos a ter un tempo para as preguntas, que creo que tamén nos pode axudar a aclarar e a saber algunas cosas máis. Muchas gracias, André. Vamos probar a ver se se oe. Escoítase ben? Sí. Se en algún momento vedes que se deixa de oír, facedesme algunha sinal. Por agora ben. Bueno, pois comezo agradecendo a María Xosé pola presentación e a Asociación Cultural Lexán de Bóveda por este convite, por toda a actividade que realizan. É unha alegría poder estar aquí hoxe compartindo con todos vós. Eles, con moi bo criterio, decidiron titular esta palestra Lecturas presentes dun século de transformacións, e foi un título moi inspirador que me vai tamén axudar a organizar esta fala do día de hoxe. Se ben, o convite parte da publicación deste libro pequeno, unha historia pequena da Galiza rural, 1939-1982,
que podedes atopar nas librerías e na maior parte das bibliotecas do país, tamén a través da página web da editora A Través. Este outro que tamén ela mencionou, que recolle o resultado da miña tese de doutoramento, editado polo Servizo de Publicacións da Diputación de Lugo, ademais de estar nas bibliotecas públicas e tamén ser accesible en librerías a través da propia web, vai quedar aquí. Así que se alguén tivese interese, estará tamén accesible na biblioteca deste propio lugar. Entón, vou comezar por justamente facer unha alusión a esta segunda parte do título, un século de transformacións, para logo centrarme nun período, como sinalaba María Xosé, máis acoutado, que é este que nos leva de 1939 a 1982. Nun terceiro momento, detereime, porque tamén foi algo que falamos ao momento de pensar nesta palestra, nas distintas formas en que é posible pensar a historia en relación con esta historia que se conta aquí hoxe, en relación con esa dualidade que moi ben apuntaba tamén María Xosé do atraso e do progreso, para finalizar con algunha consideración sobre as lecturas presentes ou a maneira sobre como se relaciona de maneira permanente o pasado co futuro e o futuro co pasado. Entón, se ben me centraré neste período que abrangue todo o desenvolvemento do regime de excepción franquista e o proceso de cambio de réxime, vale a pena pensar sobre esta cuestión do século de transformacións e situar esas transformacións nun longo alento que podería ser o século XX. Se pensamos nun século, poderíamos pensar de primeiras no século XX, que caracterizaba un historiador británico, Eric Hobsbawm, como o curto século XX, curto porque para él comezaba unha Primeira Guerra Mundial que marca un momento de ruptura na historia, porque é a primeira vez que o ser humano consegue unha forma de exterminio do outro nunca antes prevista nin executada, e que justamente rompe con esa idea de progreso ilimitado que se viñera construindo dende outro século, o século das luces, de que todo iba a ir ben, de que todo iba a ir sempre mellor, de que a historia era unha línea que nos levaba á meta dunha civilización que era europea, branca e industrial, non? Esa é unha idea que rompe bastante coa Primeira Guerra Mundial e que logo escachiza definitivamente coa Segunda. E aínda así, de alguma forma, segue operando. Pero tamén poderíamos pensar aínda máis no longo prazo, no outro século, no século XIX, que este mesmo historiador, Eric Hobsbawm, caracteriza como o longo século XIX, porque acabaría nesa Primeira Guerra Mundial e empezaría aínda un pouquiño no século anterior, en 1789, nesa grande revolución francesa que abre a historia contemporánea, que nos dá o vocabulario político no que hoxe aínda habitamos, que inicia a construción do liberalismo e dos Estados-nación, e que é unha parte da dobre revolución que marca a nosa contemporaneidade. Por unha parte, a revolución política, a revolución que desemboca, que abre a francesa, e por outro lado, a revolución industrial, non? A configuración dunha forma específica de relacionarnos socialmente, que é a que vai ir construindo o capitalismo industrial no seu desenvolvemento. Vale a pena ter presente este longo alento porque, de alguma forma, o que acontece aquí entre 1939 e 1982 é un momento neste longo proceso, non? De ir afianzándose unha forma
específica de estar no mundo que xa se van construindo dende tempo atrás. Falamos nun século de transformacións, non sei en que transformacións estades pensando vós, porque a estas transformacións podemos poñerlle nome de diferentes formas. Podemos pensar despois de que tipo de transformación estamos falando, non? Pero unha forma posible de poñerlle palabras é pensar na transformación que leva de sociedades eminentemente rurais a sociedades eminentemente non rurais, descampesinizadas ou industrializadas, non? Ou desindustrializadas, depende. Pero, bueno, volveremos sobre esa cuestión nun momento. Entón, se nos centramos nesta etapa de 1939 a 1982, poderíamos distinguir tres momentos. Un momento de establecemento dese réxime xenocida que se inicia con un golpe relativamente fracasado que dá inicio a unha guerra civil e a posterior imposición dun réxime de excepción capitalista como foi o franquismo, un segundo momento de estabilización dese réxime e un terceiro momento de crise de hexemonía e construción dunha nova hexemonía e modificación do réxime político anterior. O primeiro momento iníciase con unha represión, un exterminio que é importante, non? Porque non é solamente un momento, é a base sobre que se asenta un determinado regime. Eu adoito facer fincapé no carácter contrarrevolucionario da ditadura franquista, non? Que nace para liquidar calquera reforma que se viñera desenvolvendo no regime republicano anterior e para aniquilar calquera proxecto transformador que se viñera desenvolvendo desde antes, durante a Segunda República, pero tamén durante o tempo da guerra. Na memoria colectiva, esa primeira posguerra inicial é, sobre todo, o tempo da fame. Xa durante a guerra, o que logo se sentará como un novo estado dictatorial institucionaliza a fame e o racionamento, creando toda unha serie de institucións, como o Servicio Nacional do Trigo, a vez que institucionaliza, consagra e respalda a corrupción e o lucro de determinados sectores afíns ao réxime, exército, parte da igrexa, determinados sectores empresariais que se enriquecen a costa do empobrecemento da maioría. Por agora escoiteseme ben ou teño que acercarme máis, sí? Sempre digo, e insisto nesto, a moitas persoas terán oído isto máis nunha ocasión, que este tempo da fame, que é así recordado na memoria colectiva, é sempre recordada a fame de maneira desigual. A fame non era igual para todos, non? A memoria é moi fina, identificando as desigualdades sociais que atravesaban esas comunidades rurais. Ese é un tempo de casas labregas boas significaba que podían labrar trigo case para todo o ano, que recibían noite sí e noite tamén pobres que viñan de distintos lugares e que quedaban a dormir ou quedaban a traballar, nenos que se criaban nas casas porque as súas familias non tiñan posibilidade de sostelos. Este é un momento da primeira posguerra no que a forza de traballo labrega sirve fundamentalmente para dotar de mans para soster unha agricultura que debe alimentar a esa poboación empobrecida. Unha forza de traballo que, no caso galego, fundamentalmente pode ter acceso a pequenas propiedades que debe completar en xeral
con propiedades arrendadas, cuxo traballo na terra desde logo non chega para sobrevivir, por eso se agudiza a sobreexplotación da forza de traballo de crianzas, mulleres, homes e maiores. Como moi ben sintetiza tamén a memoria oral, todo non chegaba a nada, non? Por iso se acude a todo tipo de labores, oficios, migración de membros da familia para poder garantir a sobrevivencia, non? Unha das políticas do regime orientada especificamente ao mundo rural, que é principal neste primeiro momento e que vai ter un impacto moi significativo nas comunidades rurais galegas, é a expropiación do monte comunal. A maior parte do territorio galego é monte, e desa maior parte de territorio a monte, a maior parte era monte veciñal, non? O intento de facer intelixible para as necesidades do Estado liberal aquela forma de propiedade comunitaria e tornala en propiedade privada ou en propiedade pública era algo que xa viña de moi longo alento, xa viña dese longo século XIX e desa construción paseniña do Estado liberal en tensión coas forzas do antigo réxime, non? Ao longo de todo aquel século non fora posible, pero será durante a ditadura franquista cando poida executarse a expropiación do común. Que non se efectuará sin resistencias, non? Como a todas as formas nas que se vai concretando o avance deste modo de relación social na formación histórica galega. Un segundo momento deste regime poderíamoslo situar, mencionei antes a palabra estabilización, despois da Segunda Guerra Mundial, que é un momento no que, a pesar do carácter fascista da ditadura franquista, de alguna forma esa natureza vai ser perdoada polo acendrado anticomunismo do réxime, non? Que se pasa a inserir de maneira dependente na órbita da nova potencia hexemónica dos Estados Unidos. Ábrese así, segundo indican distintas economistas, un momento de cambio no capitalismo español que pasa a situarse como un capitalismo dependente do complexo militar industrial estadounidense. E van ser os anos 50 un momento en que a ditadura gaña certa legitimación internacional a través da inserción en institucións como as Nacións Unidas, o vínculo coa Santa Sé ou os pactos que se establecen coa potencia norteamericana. Estabilización é tamén unha palabra que nos soa plan de estabilización, que foi un plan en boa medida tamén orientado por institucións internacionais como o Banco Mundial, para reorientar a política económica da ditadura nun sentido máis acorde con estes parámetros que acabo de enunciar, non? E que abre sucesivos plans de desenvolvemento que se van ir desplegando nos anos seguintes. Neste momento, o plan para a forza de traballo labrega era dobre, non? Por un lado, tornar os campesiños en empresarios agrarios, ou ben, maioritariamente, orientar a entendida como forza de traballo sobrante a nutrir as necesidades de mão de obra barata para os sectores industriais ou de servizos en crecemento, non? Eso era o que debía definir unha economía moderna. Por iso, volvemos a esa dualidade que ben apuntaba María Xosé, non? Neste momento, as políticas económicas están en parte respaldadas por unha determinada teoría do crecemento económico, teoría da modernización, segundo a cal existen sociedades que son categorizadas como tradicionais,
atrasadas, se queremos, que deben seguir unha serie de receitas para converterse ou chegar á meta das sociedades de consumo capitalistas. E isto exixe baixar o número a porcentaxe de poboación activa agraria de calquera economía, non? Son pautas que están expresadas de maneira moi nítida na propia documentación, que entende a migración como algo necesario e mesmo querido para lograr unha sociedade modernizada. Este é o momento, os anos 50 e 60, dunha segunda grande vaga migratoria no país. A primeira era aquela que se situara entre finais do XIX e o primeiro terzo do século XX, que levara a máis de 1 millón de persoas ao outro lado do Atlántico. Nesta segunda vaga a migración está orientada fundamentalmente, como ben sabedes, a zonas industrializadas de algúns lugares de Europa, de outros territorios do Estado e mesmo tamén de algúns puntos concretos do propio país. Isto era o que se propoñía para a forza de traballo labrega. Para o territorio había tamén plans específicos, non? Continuou o proceso de reforestación forzada do monte expropiado, que modificaba os usos e o sentido que tiña para a agricultura de policultivo galega. O territorio foi tamén lugar de construción de grandes centrais hidroeléctricas, sendo que xa nos 50 Galiza era sedentaria e todas as centrais que se construíron a partir dese momento ian encaminhadas fundamentalmente ao desenvolvemento industrial de outros territorios, peculiarmente da capital do Estado. E tamén foi territorio de establecemento de determinadas industrias extractivas ou industrias de enclave. Eu tendo a centrarme, por ser eu mariñá, no caso da Alúmina, da central nuclear de Xove. Temos tamén o caso das Encrobas e moitos outros que recordamos polo que supuxeron de un determinado modelo de crecemento, vamos deixar aí polo momento, pero tamén porque nos soan a resistencia, non? Porque todas estas formas nas que se concretaba a innovación, o cambio, a transformación desta época foron resistidas de maneira sostida no tempo polas comunidades e pola sociedade organizada, non? E isto vai continuar tamén na que poderíamos denominar como unha terceira etapa, unha etapa de cambio de réxime que con frecuencia se observa dun punto de vista político, pero que vale a pena tamén recordar dunha forma máis estrutural, non? Os anos 70 son unha década marcada polo axuste, outra palabra que poderíamos pensar despacio, si é axuste, si é reconversión, si é destrucción de determinado tecido productivo, que xustamente por ese momento de crise é un tempo tamén de retorno de boa parte daquela migración que marcharon nos anos 60 e 70, un retorno que é recibido por unha agricultura en proceso de desmantelamento, pero que aínda non era como se quería que fose, non? Aínda nos anos 70, a inmensa maioría das explotacións galegas tiñan vacas, o 70% tiñan entre 1 e 4 vacas, combinando vacas de leite con vacas de traballo. É esa agricultura insuficiente que non se adecua aos desexos das institucións internacionais, a que recibe e sostén o retorno e a que sigue alimentando aínda hoxe, que queda dela a maior parte da poboación.
este momento dos anos 70 é un momento de cambio político, a loita labrega desde logo foi relevante na propia comprensión do proceso de cambio político, pero as lóxicas de fondo que se viñan deseñando dende tempos anteriores vanse manter no tempo de maneira tal que, de feito, a transformación do mundo rural galego intensificarase na década posterior dos 80, particularmente a partir da entrada no mercado común, que era algo que se viña preparando dende anos anteriores. Novos reximes e novos gobernos, segundo o signo de uns e de outros, tomarán máis ou menos medidas justamente para paliar as consecuencias desta entrada no mercado común e do que iso conlleva para determinados sectores e grupos sociais. Desta grande transformación querería tamén eu traer, por si queremos profundizar nisto na conversa, que foi unha mudanza que requiriu tamén dun cambio cultural, exixiu un certo proceso de culturación. Todas as persoas que activamente participaron deste proceso insisten sempre na necesidade de cambiar as cabezas desa xente contumaz que insistía en reproducir prácticas consuetudinarias, antieconómicas e irracionais desde determinadas perspectivas. Por iso é relevante recordar que esta foi unha mudanza que se fixo con resistencias organizadas contra as formas concretas en que o cambio en realidade era espolio, expropiación ou modificación agresiva das formas de vida, pero que tamén tivo unha dimensión de resistencia no propio ámbito da forma como pensamos as cousas, no propio sentido común. Tamén aí houve unha dimensión de conflito a que vale a pena atender. Con esta resistencia paso ao terceiro punto que quería traer hoxe aquí, que ten que ver coa forma como pensamos a historia en xeral e esta historia en particular. A propia resistencia organizada das labregas, dos labregos, en solidaridade con moitos outros grupos, poñía en cuestión aquela dualidade o que comenzábamos esta intervención no día de hoxe, Será que isto que estamos vivindo é porque somos atrasados ou será que isto é outra cousa, A propia loita, a participación, a experiencia de organización colectiva convida moito a repensar a situación na que nos atopamos e a abrir novas preguntas. Vou retomar isto enseguida, pero volvo agora ao título, Lecturas presentes dun século de transformacións. Desta parte de lecturas presentes eu quería traer dúas cuestións seguramente obvias para todos os que estades escoitando, Primeiro, que a historia, como todas as cousas, sempre se fai desde o presente e sempre se está revisitando desde o presente. Igual que se falamos ou mantemos unha conversa cun amigo hoxe, non vai ser seguramente igual que a que manteñamos se falamos dentro de 15 días, porque todas as nosas reflexións están permeadas polo noso presente. Que a historia sempre se faga desde o presente, ao meu ver, se ben isto é algo que é discutible e discutido, non lle resta rigor ningún, Que o feito que nós, cando facemos historia, esteamos atravesados por múltiples mediacións, dende o momento primeiro en que decidimos interesarnos por un tema ou por outro tema, non ten que quitarlle rigor, seriedade nin responsabilidade a ese exercicio de intentar coñecer que eu creo que é posible, pero tamén quero que saibades que isto é discutido. Hai posturas historiográficas que consideran que o coñecemento
non é posible, a verdade non existe, e o único que hai son historias con minúscula, non contos, perspectivas ou opinións. É importante, por tanto, que creo eu que manteñamos a consciencia de que sempre houve formas distintas de facer historia. Por algunha razón, pervive moi vívida, moi en forma, unha maneira de pensar a historia que é entendela como unha recolección de datos, non? Como se a labor do historiador fose ir xuntando informacións nunha cestiña e ordenalas de maneira cronolóxica. Esta é unha simplificación dunha forma máis complexa de entender a historia que pode remitir parcialmente a certa concepción propia do século XIX, que nunca foi a única e que sempre foi cuestionada, respecto da cal existen alternativas desde hai moito tempo. Eu hoxe quixera aquí traer unha das outras formas posibles de facer historia, que é a que cito de maneira explícita nestas obras. No libro pequeniño só se citan 3 nomes. Na parte final, que quero nomear tamén aquí, cítase o profesor López Suevos, economista, que representa justamente a intelectualidade do país, que soubo evidenciar que detrás dese atraso aparente en realidade que había as relacións de dependencia e de colonialismo. E cítase outras dúas persoas non galegas, Edward Palmer Thompson, o mellor historiador do século XX, e Raymond Williams, que non é historiador, pero que entronca en boa medida co propio Edward Palmer Thompson, e tamén co historiador que nomeei ao inicio, cando falaba do curto século XX e do longo século XIX, Eric Hobsbawm. Os tres sitúanse nunha determinada escola historiográfica, que é a escola dos historiadores marxistas británicos. Británicos porque eran de Gran Bretaña e traballaban non únicamente, pero fundamentalmente sobre ese entorno, que non é irrelevante porque foi aí justamente onde se iniciou aquela grande revolución industrial que modulará a nosa realidade ata o día de hoxe. E marxistas porque eran marxistas, non? E como eran marxistas discutían moito entre sí, discordaban, discrepaban en moitos puntos, pero tiñan tamén algúns puntos en común. Por exemplo, partir da idea de que a historia de todas as sociedades, como recollía Marx e Engels no Manifesto Comunista, é a historia da loita de clases. De Williams, cito, creo que non hai ninguna cita no libro, solo esta, unha cita literal que tamén vou lervos hoxe aquí porque me permite volver sobre esta dualidade con certa pausa tamén, por si queremos pensar sobre isto máis despacio, non? Con frecuencia, esta grande transformación que eu dixen que poderíamos pensala ou foi pensada no momento como a mudanza de sociedades campesiñas a sociedades industriais, poderíamos pensala en termos de a modernización dunha sociedade. Nos anos 60 e 70, outra forma de nomeala era a morte do campesiñado. Podemos pensar máis formas posibles de debuxar na nosa cabeza ese cambio. Pero hai dúas disxuntivas ou dicotomías que adoitan operar cando pensamos nesta transformación, non? Unha é, como insisto, decía María Xosé, a de atraso-progreso. Pasamos dunhas sociedades atrasadas tradicionais a unhas sociedades modernas, de progreso, urbanizadas, civilizadas. E outra, case paralela, case poderíamos colocar unha enriba ou abaixo, é a dicotomía rural-urbano, non? Rural-urbano. O rural, o propio Williams estuda, énchese de contidos moi diversos ao longo da historia, non?
pero pode evocar xustamente a tradición, o que non cambia, mentres que o urbano evoca máis o cambio, o capitalismo, a industria, a transformación. Eu estou falando dun longo século de transformación centrándome na Galiza rural, pero quería tamén poñer un pouco en cuestión a utilidade analítica da dualidade rural-urbano e por iso cito literalmente para finalizar o libro unhas palabras de Raymond Williams que vos lerei, a ver que vos parece, que di el nos significados históricos do campo e da cidade podemos encontrar nostalxias de infancia. Esta historia nos moi próxima a todos, porque é a nosa vida, son as nosas vidas, non? Outra forma na que eu penso este cambio é canto separa a vida dunha avoa da vida dunha neta, non? Canto de diferente é a vida das avoas, ou hoxe xa para algúns bisavoas, ou pais, ou nais, da vida da xente menos maior, non? Entón é fácil pensar nesta transformación como algo que nos evoca un tempo anterior, a nosa infancia, a nostalgia, dun tempo perdido, historias de vida, pero di el, non é diso do que se trata, aínda que pode ser iso, pero do punto de vista de como facemos historia, que é esta penúltima cuestión que vos quería comentar para abrir posibilidades de conversa, desde ese punto de vista non só é iso do que se trata, non? E di el, concluindo unha das súas obras máis relevante xustamente sobre os significados históricos do campo e da cidade. Di el, o que finalmente temos que dicir é que vivimos nun mundo en que o modo de produción e as relacións sociais dominantes ensinan, inculcan, ata tornalos normais e mesmo rígidos. Isto é importante, non? Porque esta grande transformación con frecuencia preséntase como algo natural, que ten que ser, non? Como o río vai correndo polo seu curso, ou como as árbores caen en outono, nas árbores, que dixen, as árbores caen, as follas, bueno, non sei, caen das árbores de folla caduca, non? Non é natural, é histórico, non? Aínda que hai un esforzo persistente de facérmelo pensar como algo natural. Entón, vivimos nun mundo en que o modo de produción e as relacións sociais dominantes ensinan, inculcan, ata tornalos normais e mesmo rígidos, modos de percepción, de acción, desapegados, distantes, externos, modos de usar e de consumir, en vez de aceitar e gozar das persoas e das cousas. O realmente significativo, o que realmente importa, non é a antiga aldea ou o antigo barrio urbano. Non é a aldea contra a cidade. O que importa é a percepción e a afirmación dun mundo no cal unha persoa non é necesariamente un extraño nin un axente, senón que pode ser membro, descubridor, unha fonte de vida compartida. É diso do que se trata. Xa se acabou a cita, non? Trátase de como se relacionan as diferentes formas de explotación, de como cambia o significado da terra, de como se transforma a mão de obra e o seu uso, de como o capital renova a súa necesidade permanente de acumular e de expoliar, de como continuar a resistir en común a partir de baixo. Trátase, acabou, dos que serran encima e dos que serran de baixo, porque decíame unha das señoras que a vida non é igual pois que serán en riba ou pois que serán de baixo. As persoas moi maiores igual recordades que cando se serraba no monte con serras grandes, un puñese dun lado, outro puñese do outro, e o que estaba de baixo caíalle toda a merda encima, non? E decíame ela, e así é a historia toda, pois así é a historia toda. A historia dos que serran de riba e dos que serran de baixo. E xa vou acabando con unha cuestión final sobre esta outra dicotomía e sobre o noso presente, non?
hoxe vivimos un momento de renovación de vellas formas de espolio e cando digo isto, supoño que nos virá inmediatamente á cabeza, por exemplo, o proxecto de macrocelulosa de Altri, non? Tristemente non é a única fronte aberta actualmente, hai bastantes máis. Pero esa, como a outra, con frecuencia formúlanse nun marco que é bastante bello a par que simplificador, non? Non é difícil buscar nos medios de comunicación unha disyuntiva, non? Que queredes? Unha industria sustentable, un rural vivo ou seguir nun rural de corredoiras, de carros, cheos de lama, non? Así se formulaba recentemente esa aparente dicotomía, que por un lado é falsa, porque está atravesada de mentiras, non? As mentiras poden ter que ver coa maneira como se instrumentaliza a idea de sustentabilidade, coa forma en que se empregan os recursos públicos, coa maneira como se usa un argumento presunto de forza de traballo, pero máis alá das mentiras que poida conter esta dicotomía, tamén é unha dicotomía moi tramposa, non? Porque nos sitúa nunha presunta escolla que quera vostede, un rural vivo, moderno, alegre, que en si mesmo, xa digo, non é ten moito de falsidade esta acción, ou un rural de corredoiras, de carros, cheo de lama. Non é esa a escolla, é unha falsa disyuntiva. Igual non se trata de atraso versus progreso, ou de progreso versus atraso, igual é soberanía ou dependencia. Igual é vida fronte á explotación, enfermidade ou morte, non? Pero non é só que a escolla sexa tramposa, e por iso se insista tanto en colocar estes marcos. Ademais, é que esa falsa disyuntiva non importa só polo que dice, senón tamén polo que non dice, porque o que ocultan estas visións modernizadoras que xustamente se cristalizaron e foron engordando teóricamente nese tempo de grande transformación dos 50 en diante, o que ocultan é xustamente a historia, é xustamente o conflito, é xustamente a resistencia colectiva, é xustamente as clases populares organizadas para facer fronte non ao cambio en sí, senón ao que o cambio ten de explotación, de espolio ou de destrucción de dereitos, non? Por iso vale moito a pena reflexionar, como convidaba Mario Xosé, sobre as trampas desta dualidade tan útil e tan fácil e tan tramposa. Entón, bueno, máis ou menos eu non sei o tempo que levo, pero podo deixalo aquí. Se queredes abrimos a conversa e falamos do que vos pareza. Moitas gracias pola vosa atención e nada máis por agora. Levantad a man todas as persoas que queirades preguntar, facemos 2 ou 3 e que as contestes seguidas, de acordo? É que, bueno, estive buscando antes a cita aquí en internet, pero, bueno, xa descubriu a ponente. A cita era da Conselleira de Medio Rural, onde parece que non saíron do rural de Barro e Carros. E claro, fronte a iso, ela fala dunha defensa dun rural vivo e con futuro. Eso meteríase máis no, bueno, abranguería todos os procesos, toda a resistencia que te dicías, non? De toda a resistencia organizada, de a dualidade de proceso, atraso, progreso, rural-urbano. Supónse que, como é unha trampa, non sei se os terían claro ou teñen claro
que é o que querería, non? Con eso, como situar, por exemplo, Altri en Galicia, non? Mais preguntas, vai contestando e vos vades pensando. Tampouco sei se o que dixen de trampa sirve ou non, podemos pensar isto, pero cal era a tua pregunta, Reina? Sí, que visión terían eles? Como sería o que ela, por exemplo, a Conselleira de Medio Rural, cando está pensando en que o rural vivo sería poñer Altri en Palas, en Belín? Pois non sei o que estará pensando, non sei o que non sei, é unha da pregunta. Unha reflexión. Non me hace non sei. É que isto vai está grabado. Eso limita a miña capacidade de expresión. Non, creo que te preguntas polo que ela pensa, non? Pero da igual ela, non? É máis ben... Estaba pensando, que é o que estaba pensando ela cando dice os outros teñen esa dicotomía. Sí. Non tenden a pensar que o seu crecemento é o crecemento de todos. Eso non é así. Eu creo que é mellor. Igual eles teñen os intereses creados, isto é de exemplo. Eu creo que sí, non sei, eu tamén o creo. Entonces, eles en función disso, para eles mismos, eles trabajan con un equipo que nos quiere hacer creer, no para todos, pero non creo que se sea Algo inocente, esa creencia deles, non sei se pode falar de creencia, claro. Igual hai cousas... Isto xa é conversa puramente, igual hai cousas que se dicen de maneira explícita non é tan fácil facelas. Si se dice que se vai establecer un entramado de almacenamento de persoas maiores para o lucro de determinadas empresas vinculadas a determinadas persoas mentre se explota ás traballadoras cuidadoras por menos do salario mínimo, igual se dice así, ou se dice que se está destruindo de maneira sistemática a sanidade pública, derivando determinadas accións, pechando habitacións, plantas, para beneficio da sanidade privada, igual se dice así, non pinta tan ben, e hai que presentalo de outra forma. Eso é o que penso, pero non sei. A ver, ou igual o creen así, pero tamén dubido de ser inocente. Non sei, esas preguntas. E logo que esta dicotomía un pouco como que non hai alternativa, non hai saída, pero sí que hai. O propio lugar onde se vai instalar Altri é unha evidencia de que as cousas poden ser de outra maneira, porque están sendo de feito de outra maneira e porque non en todos os lugares é igual. É obrigatorio que nas residencias de maiores a xente coma comida requentada que vende 500 kilómetros é unha masa pastosa, ou sería posible que comera comida producida por produtores con unhas condicións non sei se dignas chega, non? Porque claro, no mundo rural estamos vivindo formas de explotación renovadas antes quizás inauditas, non? Explotacións de amorodos aquí con poboación migrante escravizada, non? Como denuncian as organizacións sindicais, non? É unha forma que non para de innovar na súa forma de explotar. É iso a única opción posible ou podería haber produtores producindo
sen que a comida tuvera que traerse desde centos de kilómetros. A quen beneficia iso? E por que se fai así, non? Sempre é posible que sexa de outra maneira, pero a veces este tipo de formulacións parece que ocultan tamén iso. Perdón, que falar. Si non, só decir, a mí me parece interesante, creo que o decías ti, non sei se estamos entrando noutro momento, no, da historia, nun cambio en xeral, o sea, do 45, do 70, a transición, e agora en xeral outro cambio que nos volve a orientar a este tipo de industrias, a minería, armamento, e se desdibuxa un pouco todo o que Galicia queda metida en todo eso que vai afectar a toda Europa e é unha perda total das referencias locais de cada sitio. Non sei, penso que estamos nun momento de moita desfeita outra vez e de que non lo venden como bo, como temos que protegernos, hai que comprar armas, hai que... Sí, e o de Altri, por exemplo, non sei, son formas de plantexar as cousas totalmente engañosas, non? Falanche dos postos de traballo que van crear, pero non falan dos que destruen, nin falan de que imos comer peor, imos respirar peor, imos ter lluvias ácidas, probablemente, ou... Bueno, non sei, iso, que estamos nun momento dun cambio, creo que importante a peor. Bueno, a min o que, bueno, me gustaría denunciar desde a cidade, pois estábamos, por lo menos comentar, non sei se é unha pregunta, eu sempre penso que agora os votos están, o rural xa ten pouco poder político, non? Entón, esa cidade realmente onde se van a decidir as políticas, e creo que hai bastante, sigue habendo desconexión. Non sei cal é a túa forma de velo, por iso sería a pregunta, pero eu creo que, por exemplo, a mí me asusta moito que se creen universidades privadas, por exemplo, con este modelo capitalista. Bueno, eu coñezo a forma de pensar do señor que estaba detrás de Cesuga, Venancio Salcines, que quería montar unha universidade privada para esos élite, non? E a súa, tuvo unha discusión con él simplemente con isto, que decía que por que non iba a poder implantar eucaliptos donde quixera, non? E eu lle dixe, hombre, porque mira, unha cousa que a política, despois da Segunda Guerra Mundial, o que primeiro que se fixo foi a política agraria común para non pasar fame, non? Para ser soberanos na alimentación, porque vimos que é importante en tempos de penurias e tal, como Covid ou que fora, pois aplaudíamos, non, aos agricultores, a gandeiros e aos transportistas que nos traían de comer todos os días, non? Este señor non tiña nin idea e decía que Galicia podría importar alimentos a través dos portos donde fora máis barato. E aí está o Mercosur, está todo eso. Por eso que me preocupa, non, a veces ver xente da Universidade da Coruña metida no proxecto de Altri, facendo informes favorables ou incluso contestando as alegacións, e con ese discurso de que un atraso, bueno, que non nin siquiera teñen unha visión do que é a potencialidade de Galicia, senón que veñen a impoñer unha cultura que non é daqui, non? Porque son xente que non coñece nin a cultura galega, interpreta como atraso, por exemplo,
vamos a ver, o abastecemento de auga nos povos pois era un abastecemento que ven moitas veces do monte comunal, de traídas veciñais, de pozos e tal. Bueno, pois eso decía e o saneamento, que eran pozos negros, que eso era un atraso, porque como estaba a xente dispersa, que costaba moito facer o saneamento. Cando realmente moito máis sostible esas redes, non solamente de auga, de saneamento, bueno, organizadas no medio rural, sin centralizar, sino tamén o tema enerxético, como estamos vendo. E simplemente para poñer en valor o rural, claro que é rico. O que pasa é que o están expoliando. Outro día saliu unha noticia de que Galicia é o rural galego, que é onde están os eólicos, era a que tiña a maior densidade enerxética por kilómetro cuadrado producida, non? Se multiplicamos polos kilovatios, polo precio do kilovatio, pois salían como casi 600 euros por hectárea o que valía, o que se estaba producindo en Galicia no rural, o sea, para que digan que o rural é pobre, é onde está a sostenibilidade, non? Bueno, pois eu simplemente non sei que visión tese, como se podría cambiar esa visión, porque estamos educando, creo que tristemente, en esa teoría atrasada desde a universidade, como podríamos cambiar. Non sei se é porque a universidade hoxe en día se vende, porque aí está Green Fever, non? Cátedra Green Fever en Coruña, a mí me parece vergonzoso, Cátedra ENCE en Pontevedra. Que necesidade ten a administración, digo, a universidade pública de aceptar financiación privada de parte, non? Que ademais vai a pedir estos estudios. Non sei que te parece. Hola. Bueno, pues nada, para empezar, pues ahora aos organizadores por la charla, que me parece moi interesante. Eu vou plantear dúdas, non máis que preguntas, e a dúda ten que ver cos instrumentos de enfoque, non? Rural, urbano, son rurales, digamos, as aldeas que hai dentro do término municipal da Coruña, que as hai, ou outras aldeas que hai en outros términos municipales onde a xente recibe a mesma información que recibo eu na miña casa aquí na cidade, non? É dicir, non é aquel rural de 1900, non sei, por decir algo, 50, 60, 70, 80, ten nada que ver. Se decide o mismo a través do móvil, o mismo que recibo eu. E os seus comportamentos están mediatizados, non? Pola mesma información que eu poda ter, non? Claro, o concepto rural urbano no 19, ou incluso na primeira mitad do 20, dividía. En que sentido non sigue dividindo, non sigue sendo utilizado para dividir? Son ciudadanos os do rural, son ciudadanos os do urbano, por aquilo do dereito á cidade, o dereito, non sei, á sanidade, á educación, á asistencia social, á mobilidade, ao traballo, ao mellor, para plantar para unha industria multinacional, pero en calquer caso, nada que ver, non? Entonces, a miña dúda, e a planteo sinceramente porque
a teño moitas veces, non é? Podemos seguir chamando ao rural ao que naceu nun contexto económico, social, de desenvolvemento, que non ten nada que ver co contexto actual, non? É a duda, porque o mellor si fixéramos unha relación, non? De población. Eu non son economista, ni ainda que sea da Universidade de Coruña, estou en contra de arte, pero se fixéramos unha relación da cantidad de población que forma parte como autónoma do sector industrial leiteiro multinacional ou do sector industrial cárnico ou do sector industrial forestal, son rurales, non? Esa é a dúda, non? Que eu teño, non? Sí, hola. Sí, eu precisamente nesa liña, claro, eu igual esperaba algo diferente de conferencia, non? Falar de transformación socioeconómica da Galiza nese tempo, non? Porque, bueno, unha cousa o que se podería chamar antes Galiza rural, que eu non son economista, non coñezo, teño unhas ideas nada máis, pero bueno, a Galiza da que fuxiron meus pais, por exemplo, cando viñeron para a Coruña escapando dunha aldea de Lugo, e iso que tiña bastantes terras, pero xa non era suficiente para unha subsistencia adecuada, non? E é certo que houve un proceso de aculturación urbana en todo no último cuarto do século pasado, non? Pero creo que non creo que a xente fose infeliz por eso. Digo, como descripción da situación, houve un cambio industrial, naval, de todo tipo de industria realmente, non? Houve a industria de enclave, houve as empresas extractivas, houve resistencia organizada, segue habendo resistencia organizada, porque está habendo, hai moita xente no rural que está dedicándolle moitas horas a que os eólicos lles roube parte do seu, por exemplo, non? Xa non falo de Altri, porque Altri é que un sen sentido ningún, non hai cabeza onde poida entrar, cabeza con algo de lógica onde poida entrar iso, non? Desde un punto de vista galego, desde logo, non? Pero quero decir que houve unha transformación socioeconómica en Galicia que eu creo que foi positiva dentro do medio no que vivimos, que é unha sociedade obviamente capitalista e de mercado, e houve moitos miles de persoas que melloraron a súa calidade de vida precisamente pola urbanización que houve. E eu estou con Xosé Luís, que non entendo Melide ou Arzúa. Melide ou Arzúa son urbanos, absolutamente. O sea, teñen máis verde que na Coruña, pero as xentes de ali son iguais, a súa cabeza é a mesma. Igual
igual os avós de ali non, pero desde logo a xente, eu xa teño, vou facer 65 en agosto, e os que son como a min son igual que urbanos que a min, non? Entón, esa transformación digo que me falta esta visión dentro do que é a transformación de todos estes anos, non? Que eu creo que forma parte eu creo que unha Galiza real, creativa, progresista, e que produciu e que está a producir unha calidade de vida tamén no rural, porque e non somente explotacións leiteiras, non? Que ao final quen pode ou quen ao final loita por manter unha explotación agraria viva e é propia, pois é igual de non é o mesmo, pero ten unha mentalidade empresarial como pode ser pois probablemente unha industria daqui, que era a industria daqui coñecida, non? Bueno, por eso era decir que botaba de menos ese tipo de análise, non, dentro da charla. Boa tarde. Sí, eu a partir do que estabas a dizer sobre, digamos, a grande transformación, non poden deixar de pensar en Polanyi cando explica o que implica ese desenvolvemento intensivo das forzas productivas capitalistas e a destrucción das formas de vida chamadas tradicionais, que son as formas de vida, digamos, que fundamentalmente sustentan esta forma de vida propia de unha forma de organizar socialmente o traballo, que é o sistema salarial propio do capitalismo. Incluso agora mesmo vemos como diferentes formas progresistas ou chamadas progresistas se disfrazan no nazifascismo en actualidade, non? Intentan estigmatizar diferentes povos que loitan por a súa soberanía en diferentes lugares do continente americano, na propia Rusia, e intentan levar adiante, digamos, respostas claras ante a ofensiva propia que ten o capital na actualidade. Incluso vemos na actual administración estadounidense esa ofensiva que ten a partir de que fai 50 anos decidiu levar adiante o seu proceso productivo desentendéndose da localización industrial no seu propio territorio e levando adiante un proceso de deslocalización, o sea, think time, o toyotismo, que ten que ver justamente con algo que você mencionaba na súa intervención, que é esa grande transformación que xurde, sobre todo a partir da crisis que o capital mostra hacia a última parte dos anos 60, no ano 67, que leva a ruptura de Bretton Woods e a situación de 1971 con Estados Unidos e o dólar, e logo no 73, despois da derrota dos países árabes en su lucha para intentar evitar la estabilización do régimen sionista, fascista, nazi de Israel e la derrota en Yom Kippur e los petrodólares, e logo justamente vemos a ofensiva do que se chamou a revancha dos austríacos, é dicir, o establecimento do neoliberalismo, que é o que estamos a sufrir na actualidade, e que ten que ver justamente cos discursos de Margaret Thatcher e a súa proclama de non hai alternativa, non? E que ten que ver justamente con esta linealidade histórica que usted sinala e esta forma de pensar única que ten que ver con eso, non? Es decir, non hai dualidades, non hai dicotomías, en realidade o que están sinalando non hai loita de clases, non? E as resistencias que você tamén mencionaba, que realmente para unha persoa que ven de fora, que non é de aquí da Galiza, pero que se sente galego, como é o meu caso, vexo sistemáticamente as resistencias que fundamentalmente provén do ámbito rural, non? Teño asistido, lamentablemente, a moitas sesións na universidade, na cal estive durante un tempo. Actualmente non estou máis aquí, estou nas Asturias, pero, sin embargo, vi como desde determinados lugares se falaba de que
que o rural era improductivo, ¿no? E entón sinalaban a innecesariedade de establecer certos servizos, como por exemplo podía ser un servizo que compulsivamente leva a sociedade a bancarizarse e, sen embargo, nas poboacións rurales desaparecen os bancos. E desaparecen os bancos porque os plans de axustes estruturais levan a que incluso as caixas de aforro foran desaparecendo, foran entregadas a precio de renta justamente a un dos propietarios de unha das universidades privadas que se abriu no país, que é a Universidade de Banca Escotet, ¿no? Entón, en ese sentido, ese grande desprecio que hai hacia o rural no país, na Galiza, un desprecio obviamente inculcado dende os sectores que actualmente administran o poder na Galiza, e neste caso particular, que les administran o poder dende a Xunta de Galiza, é dicir, ese desprecio constante, incluso que tentou levarse adiante unha situación bastante absurda, ¿no? Como era pintar unha enorme chimenea con cores, bolboretas, para facernos entender que o mundo ecolóxico, que o mundo vive todavía na posibilidade de ser armónico no expolio ao cal someten ao noso país, a Galiza, e de que forma en realidade ese desprecio polo rural permea dende as clases dominantes, sus administradores en a Xunta de Galiza, e que lamentablemente hoy vivenciamos aqueles que pretendemos que o rural realmente sexa un lugar vivível, un lugar onde teña acceso ao dereito á sanidade, acceso aos centros educativos, que, como vocês ben sabedes, a provincia de Lugo é unha das que máis sufre o feche de centros de ensinos no rural. E esa expulsión constante do rural, que triste e lamentablemente se presenta como o rural vaciado, como si a xente decidise libremente retirarse do seu lugar e mudar a sitios nos cales vive totalmente atestado e ateigado da polución e a contaminación e vive hacinada nos centros urbanos. Entón, no meu caso, a consulta ten que ver con cales serían as posibilidades de entendemento da realidade na cal nos toca sufrir, vivir en unha circunstancia como é, que parece, a agonía de un réximen político que non permite que a xente se hubiese expresado hacia outras vías, como dicía você, nese cambio de réximen político, e que Galiza tamén propuxo ter unha saída diferente da situación do réximen fascista de Franco. A ver si vou intentar ser breve, a ver se nos dá tempo de escoitar alguma consideración máis, porque estou moi agradecida por todas estas reflexións das que tanto aprendemos, non? A compañeira decía que estamos nun momento de cambio para peor, non? Sí. Non me vou adentrar na caracterización do momento porque sería imprudente da miña banda, pero escoitándote pensaba que todo parece apuntar a que vivimos dunha forma distinta, non? Porque como a nosa propia vida, unha vez que vivimos algo, xa non somos exactamente os mesmos. A historia tamén é un pouco así. Así que estamos vivindo un novo proceso de fascistización e vendo como salir dunha crise recurrente deste sistema no que vivimos, non? Que recurrentemente está renovando as súas crisis e as formas de resolvelas para continuar con unha notable perda de soberanía, que é o que tú tamén apuntabas na tua intervención, que creo que é moi pertinente, non? Porque hai quizás menos marxe de maniobra que noutros momentos. Ao compañero que facía a intervención ali atrás agradecelle moito porque, bueno, de todo o que comentou,
é moi necesario e pertinente facer a alusión a esta cuestión das universidades privadas, non? Porque no tempo en que vivimos de avance na privatización, isto tamén sucede no campo do coñecemento, da ensinanza e do ensino público, que tamén está sendo dunha maneira tal vez sutil, tal vez pouco clara, tamén pouco combatida e pouco cuestionada, sometido a este proceso de privatización que é moi grave, porque un non é igual de libre cando está nunha universidade pública que cando está nunha entidade privada, claramente, non? Isto é algo que sucede nas axudas que teñen as persoas que queren estudar determinados temas, non é igual que a axuda veña dunha entidade privada, dunha entidade financeira, que dé a escoller entre estudar pitos amarelos, porcos bravos e a súa incidencia, sen dúbida relevante, no tránsito de vehículos, me estou inventando, ou a maneira de deseñar o cousiño do pocillo de café. É que esas sexan as opcións. Isto limita bastante a capacidade tamén de pensar. É algo grave ao que estamos desatendendo moito. Como cambiar isto? Preguntabas. A universidade ten responsabilidade. Haberá que asumila, non sei. Efectivamente, fai informes desfavorables, e tamén nos foi favorables. Supoño que tamén nese campo hai loita ou debería habela. Non hai tanto como deberá haber, seguramente, porque isto está pasando dunha maneira moi sutil, pero está pasando. E cando algo se privatiza, cando se crea unha universidade privada, logo é moi difícil desfacer iso. Respecto da pregunta do rural e do urbano, igual non se ve ben, oise ben? Así, teño que implantar un artefacto. Oise mirar detrás, que cousa. Esta precisión conceptual é moi necesaria tamén, non? Eu dixen que a dualidade rural-urbano pode ter limitacións, porque ás veces preséntanos esta cuestión como unha cousa en contra da outra, non? Aí perdémonos o máis importante no anecdótico, uns contra outros, cando en realidad todos somos parte do mesmo. Pero a noción de rural e de urbano foi cambiando ao longo do tempo e nun momento dado poden coexistir diferentes nocións. Como ben apuntaba, se o rural é simplemente número de habitantes nun núcleo de poboación, esta noción de rural dice bastante pouco, bastante limitada, non? É a que se usa en moitos informes, en moitos organismos internacionais. Hai outras formas posibles, modo de vida, actividades productivas, todas coas súas achegas e coas súas limitacións, non? Non hai dúbida de que o que hoxe significa o que denominamos rural non é igual que o que significaba nese lugar hai 50, hai 150 anos. Tamén os espazos urbanos se modificaron, non? A relación, estas dúas nocións, o rural e o urbano, sempre se construíron en relación. Ás veces por oposición, non? O paleto, o tonto da aldea, había nas nosas vidas unha sofisticada xerarquía, segundo foras do núcleo de población, da aldea máis próxima, da aldea tal, os que viñan en autobús e se levantaban 6 da mañá, isto estaba perfectamente estratificado, non? A relación pode ser por oposición, pero tamén pode ser por vínculo, porque son realidades totalmente vinculadas, e as mulleres noviñas que marchaban das aldeas servir a Madrid ás casas dos vellos amos eran vínculos que estaban permanentemente, son realidades sempre vinculadas. Entón, supoño que, por un lado, os conceptos son limitados, pero necesitámolos para poder falar e entendernos. Entón, certamente que rural ou urbano teñan as súas limitacións non quere decir que sexan inútiles, non? A min serven para acotar que vou falar máis do que ten que ver ca Galiza rural e non me estou centrando tanto nas cidades, non? Pero é relevante ter a consciencia de que sempre son cuestións en relación e conceptos que van cambiando no tempo, porque tamén os conceptos son
históricos. E igual simplemente aclarando, pois entendemos, eu creo que nos podemos entender. Podemos seguir falando de rural? Seguramente sí, sabendo de que estamos falando de algo distinto, e de que con toda probabilidade houbo, como comentaron nas súas intervencións, un acusado proceso de homoxeneización cultural en xeral, de empobrecemento cultural en xeral, e de fragmentación dos vínculos comunitarios no rural e no urbano. Un pouco tiñan que ver os barrios da Coruña dos anos 60, pois de agora tampouco. Ben, pareceme moi valiosa tamén a aportación que facía aí atrás ese señor sobre o que lle faltaba na miña intervención. Esta cuestión é moi pertinente, a ver como vamos, porque eu gustaríame pensala máis despacio, non nos vai dar tempo, pero bueno, seguimosla pensando. Hai un pouco na nosa historia de vida aquí, seguramente, non o sei, se facemos un percorrido polas historias das vidas nosas e das persoas que nos antecederon dende o tempo da posguerra ata o día de hoxe, hai unha certa vivencia de mellora material, non? Xa non pisamos suelos de terra, certo é que non todo o mundo viveu sempre en suelo de terra, non todo o mundo foi mexar á corte sempre ou outras verzas, porque xa había quen tiña outras maneiras naquel momento, isto é importante recordarlo, pero en xeral hai unha vivencia de mellora material, non? En certo sentido vivimos máis confortablemente, en xeral, e isto adecúase moi ben a esta idea da historia como algo que mellora no tempo, e que as vidas dos que estuveron antes foron peores e as dos que van vir despois van a mellor. Isto cadra ben con esta idea, non? Pero a intervención que facía o compañeiro creo que complementa moi ben a pregunta, porque, claro, esta miseria da posguerra, todo era miseria, sempre dicen as persoas informantes, todo era miseria. Isto era unha miseria porque así, porque o rural en sí, esencialmente, é miseria. Sempre foi miseria desde 1939 ata o tempo do Paleolítico. Todos vivían nesa miseria? Non todos vivían nesa miseria, nin se vivía igual no Pazo que no bodego dunha caseteira que tiña media cabra, non? E esa melloría do século dos anos 50, 60 é unha melloría porque naturalmente sempre vamos mellorar, ou ten que ver con un momento do capitalismo que é o capitalismo máis amable que nunca na historia houbo, que é o capitalismo que se construe por oposición a esa outra cousa que estaban experimentando na Unión Soviética, e que é o capitalismo que para algúns lugares é chamado benestar, que é unha época de crecemento económico, que acompaña, si, certa melloría material en correlación con un masivo movimento de migrantes que traen as súas remesas. É o capitalismo bo porque sempre nos mellora as nosas vidas, que é algo que eu moitas veces pensei, porque é como a propia vivencia, ou temos que entender que en realidad non estamos sós no mundo, e que a acumulación duns implica o espolio de outros, a industrialización duns implica a desindustrialización de outros, como comentaba o compañeiro, esta fase neoliberal implica que nunhas zonas se deslocalizan as empresas para situalas en outras zonas nas que topan man de obra esclavizada máis vendible a determinados capitais. É complexo, non? Porque estamos nun mundo relacionado, atravesado de relacións imperialistas, e realmente nós vivimos ben porque estamos nunha Europa que en determinados países puido destruir sectores productivos enteiros e financiar o subsidio dos meus veciños que xa non van ao mar, pero están xubilados desde os 50 anos, e se os seus fillos non teñen traballo, de alguma forma a familia ainda pode soster aquí. Pero esta realidade desa agricultura e dese mundo atrasado que ainda sostén non é igual en todos os sitios, non? En moitos lugares nos que a dependencia é moito máis acusada, perder o traballo si significa
si significa entrar nunha situación de fame aguda, non? Entón, agradezo moito porque a mí dame moito que pensar isto, non? E foi algo moi debatido históricamente, xa desde o propio inicio do capitalismo. Na Inglaterra do século XIX había estudios que trataban de analizar esta nova forma que viven mellor os obreiros nas fábricas, hacinados en casetas, ou vivían menos mal cando eran campesiños antes des que os botáramos e desdestruíramos o comunal. Bueno, foi habendo respostas diferentes, non? Pero igual necesitamos pensalo como en interrelación. Estou enrollando moito, perdón. Así que poñería estas dúas últimas intervencións en relación. E de todas as cousas que decía o último compañeiro, que seguramente ten moitas máis respostas que a min e moita outra xente daqui tamén, en relación con esta cuestión do desprezo que pervive, non? Un compañeiro do sindicato labrego decíame outro día que de todas as batallas que levaron adiante, que foron moitas e moitas perdidas, dicía el, en realidad o máis importante foi tomar conciencia de que non tiñamos que ter vergonza do que éramos, que tiñamos que estar orgullosos, non? Esa toma de conciencia para el era o máis valioso de todas as loitas. É o que moitas veces se perde en determinados relatos históricos, non? É esta idea tamén en relación coa última intervención do rural vaciado que estuvo de moda hai un tempo, como se o noso presente, volvo ás lecturas presentes e ao futuro, non fora consecuencia absolutamente prevista do pasado, non? Como se que agora recurrentemente nos informan de que hai aldeas á venda por un módico prezo compradas por persoas que poden compralo, fose algo así como inaudito ou novidoso, non algo que se foi sementando dende fai moito tempo atrás. E, bueno, cal é a saída? Estas preguntas son difíciles, pero falar, pensar e sair destes lugares onde non hai saída pode ser un intento posible. Bueno, non sei se non dá tempo de... son as 9, xusto. Non sei a gente que dice. Pois nada, se non hai máis preguntas, mil grazas a ti, e nada, foi un placer, Paquiñas.